unha filla que lle chamaban Leonor. Un día estaba cosendo en riba do corredor. O corredor era bello, tiña aberturas no piso. Si de abaixo se miraba, víase un paraíso. Mailo, fillo do estanqueiro, que ali veu a Leonor. Marchou como unha centella para baixo do corredor. E ao mirar hacia arriba, cos seus ollos contemplaba as pernas de Leonor nunha banqueta sentada. Tapa esas pernas, Leonor, que si non engano vexo. En riba desa banqueta as orellas dun conexo. Pois encantoste solteira, ben seguro podes ter, que as orellas do conexo non as volverás a ver. Foi un gran día de boda, un gran día de placer. Os dous casados e novos deitáronse a oscurecer. E ao empezar a tarea, dixo a rapaza asustada: brinca despacio, Saturno, que vas a romper la cama. Ala pola medianoite, Saturno estaba cansado. Quixo empezar a brincar e xa non deu terminado. Vaya por Dios, dixo ela, xa non te manexas ben. Cando hoxe estás cansado, que farás dentro dun mes?